Son las 11:01 de la noche. A esta hora, sin el balón ya en juego, el rey es este hombre, Iago Aspas, señal en directo del estadio de Balaídos. No se mueve nadie, día histórico, además con victoria en Europa, con el homenaje del club a su capitán. Hoy ha superado a Manolo con 534 partidos, como el jugador que más veces ha vestido la camiseta del Celta. Aspas, acompañado de su familia, de su mujer, de sus tres hijos. Va a haber espectáculo de drones, lo veremos, lo disfrutaremos todo aquí en Movistar Plus. Incluso escucharemos en directo también a la leyenda. No se mueve nadie de Balaídos, Susana, y que no se mueva nadie de Movistar Plus, porque vamos a ver todo el acto de homenaje a Iago Aspas. Vamos a escuchar al de Moaña, que Qué bonito, tengo la piel de gallina. El reconocimiento que se merece. Desde luego que sí, toda la vida al final. Ahí está. Sobre Balaídos. Espectáculo que ha preparado el club. Maio de 1975. A ver, escuchamos. Jordi, Manuel Rodríguez Alfonso. Estás a pie de campo. Cuéntanos tú, que estás en directo viéndolo, eres un privilegiado. Pues se está produciendo ahora un momento de silencio en todo Balaídos mientras suena ese mensaje por megafonía y se van alzando decenas y decenas de drones al fondo, fuera del estadio, que se van elevando hacia el cielo, y desde el centro del campo lo observa Iago Aspas junto a su mujer, sus tres hijos, para disfrutar de esas figuras que se van a dibujar en el cielo con los drones para homenajear a Iago Aspas en este día en el que entra de lleno en la historia del Celta, 534 partidos oficiales con la camiseta celeste y hoy además siendo decisivo con un golazo que ha abierto la victoria del Celta frente al Niza. El hombre que más veces ha vestido la camiseta, el máximo goleador en la historia del club, se lo merece todo Iago Aspas. Es que ya era leyenda, pero hoy es un día muy especial. Ahí está, madre mía. Fíjate, de cuando era pequeño y dio esas declaraciones diciendo que soñaba con jugar con el A ver, escuchamos. Xogar no Celta, dos maiores, un gol bonito. Iago adestraba duro e seguía pola tele aquel Celta das grandes noites europeas. Pero no seu debut en Balaídos, o escenario era ben distinto. O 6 de xuño de 2009, nun agónico partido ante o Alavés, Eusebio decide que é o momento de Iago. Aquel día comezaba a súa lenda. Toca ben agora Jonathan Vila, ocasión do Celta, Bernardo, gol, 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 Con apenas 22 anos, gañouse un posto no Celta dos maiores. Tras 136 partidos, aquel rapaz propúxose deixar ao Celta na máxima categoría. E así foi. 46 goles nese tempo levaron a súa sinatura. Cada vez que os beizos de Iago bicaban o noso escudo, Balaídos sorría. O 1 de xuño de 2013, Iago rompía a cintura a Coloto e certificaba a permanencia do Celta na súa volta á primeira. Días despois, Iago convocaba aos medios para despedirse entre bágoas, prometendo voltar algún día. Que ha llegado el momento, también es difícil y muy difícil para mí, porque también dejo a mi familia, a vosotros, que también os considero mis amigos después de tanto tiempo. Espero, pues, poder volver algún día, porque esta es mi casa. Naquel avión que partía cara a Liverpool, Iago ía acompañado pola súa moza Jenny e a súa familia. Pero non sabía que ao seu carón tamén viaxaban os desexos de todos os que confiaban na súa volta. E tanto que confiaron, que despois dunha aventura de 2 anos con escala en Sevilla, o rapaz voltaba á súa terra, da que nunca máis marcharía. Foi no verán de 2015 cando Iago Aspas regresaba á Abanca Balaídos. O príncipe comezaba a facer méritos para converterse en rei. Gol a gol, pase a pase, resucitou a chama celtista tecendo de novo o sorriso da súa xente. Un sorriso que o levou de volta a Inglaterra un 11 de maio de 2017, esta vez co escudo do Celta no peito, rozando a fazaña europea no Teatro dos Soños. Y le hemos quitado el balón, un grupo de amigos, de chavales jóvenes que se ha dejado todo hasta llegar hasta aquí. Y bueno, nos queda animar, estoy seguro de que volveremos. Hace 5 años estábamos en segunda, hemos luchado mucho por estar aquí y lo digo una vez más, yo voy a luchar y dejarme la piel para intentar volver a estar aquí. Pasaban os anos e a lenda de Iago medraba en cada tempada. Na batalla da Reconquista en marzo de 2019, cando todo parecía perdido, foi Iago quen nos volveu salvar. O pobo coreou o seu nome e aquelas bágoas, historia do club, consagrárono como símbolo do seu Celta. Vai lanzar o penalti Iago. Aí vai Iago Aspas. Toma carreira o 10. Asenjo baixo paus. Vai Iago perna esquerda. Chuta Iago. Consúmase a remontada. Pica o escudo unha vez máis Iago Aspas. Esta é a reconquista do Celta. Grazas a Iago, o heroe deste equipo. Marca o Celta Iago Aspas. Iago seguiu liderando o equipo dos seus amores sen esquecer a promesa de Old Trafford. 4 premios Zarra e 8 anos despois, chegou o momento de convertila en realidade. 25 de maio de 2025, Getafe. Un gol de Iago valíalle ao Celta para voltar a Europa. Tiña que ser el. Beltrán para William, William, línea de fondo, la pone William, segundo palo. ¡Gol! Del Celta del 80. Gol de Iago Aspas. Tenía que ser él, no podía ser otro. Era muy obvio que en algún lugar, en más de uno, en más de dos, en más de tres, diría que en cualquier esquina de la ciudad de Vigo estaba escrito que Iago Aspas Juncal iba a ser el futbolista que metiera al Celta en Europa 8 temporadas después. Es él, el capitán, dejando esa estela que dejan solo los grandes jugadores, quien rompe en el segundo palo para enganchar. Prometiches que voltarías e aquí estamos de volta contigo. Sempre ao teu carón. Hoxe, os números hónrante como heroe, pero son os corazóns quen mellor o contan. Non hai estatua que sosteña a ilusión e o orgullo que entraña o teu legado. Porque a túa lenda vive en cada neno que, coma ti, soña con vestila celeste. Grazas, Iago. O Celta e ti ides vivir pra sempre. Bueno, primeiro quería darvos as gracias a todos. Nin no mellor dos meus soños soñei estar aquí 534 partidos, nin sequera ao mellor debutar en Balaídos. Teño moita sorte, teño unha familia maravillosa, os meus pais que están aí en Balaídos se poden ver pois todos os domingos. Todos os esforzos que fixeron para que eu pudera chegar ao Celta xa cando era un cativo, bueno, poder disfrutar todos os domingos aquí e que podan ver miña familia, meus irmáns, meus pais e agora esta preciosa familia que formei coa miña muller, que tamén estuvo nos momentos malos, que tamén os houbo na carreira, pero bueno, xuntos saímos adiante e a verdade é que non teño palabras para describir todo o que sinto hoxe. Tamén quero dar as gracias ao clube. Desde o primer día que cheguei aquí sentíme como en casa. De feito, paso casi máis horas na cidade deportiva Forteza que na miña propia casa. Bueno, tanto a presidenta, tamén a Carlos Mouriño, por suposto, os meus compañeiros, o maravilloso corpo técnico que temos, seguir apoiando os rapaces, foron os que nos trouxeron a Europa. Levamos 9 partidos sin gañar na Liga, estades aí día tras día. Estou seguro de que as vitorias chegarán facendo o fútbol que facemos. Hai veces que hai que tomar riscos, pero eu prefiro tomar riscos con este xogo e cos rapaces ao meu carón. Nada, darvos as gracias unha vez máis, da miña parte, da miña familia, por suposto, e bueno, inda que isto parezca unha despedida, inda me quedan 6 ou 7 meses de contrato, moitos partidos para seguir disfrutando xunto a vós. Grazas, e ala Celta.